Bueno, a poesía visual de Poldras. Para as súas alumnas, en plena explicación, bueno, en que consiste este taller, Poldras? Isto é un achegamento máis práctico que teórico que é a poesía visual. A poesía visual podríase mellor resumir nunha metáfora de dos obxectos fotografados a un tempo que transmiten unha mensaxe que non é a que se espera cando os verías por separado. E aquí temos un exemplo que é Colgado do tempo. Nos contan as súas autoras. Colgado Do tempo. do tempo. Bueno, como se chaman estas alumnas? Elvira. Juliana, pois colgadas do tempo, xa vestí con que cousas máis sinxelas, pero claro, fai falta imaginación, non, mestre? Bueno, é o que lle están botando. Mira, non traíamos nada. O reloj que traía ela posto. Era meu, non? Sí, ese teu. Nós non traíamos nada. De paso carteiristas, eh? Tamén o importante é agora facer unha foto na que se vexa a idea, porque ás veces non é o mesmo. Claro, ahora facer unha foto con sin... Tens que facer unha foto na que os obxectos estean suficientemente claros que se poda percibir o que elas queren contar. Claro, porque a idea ten que ir ao lado da arte na composición, non? O sea, ten que ter técnica, ten que ter forma e fondo, como decimos. O que tratamos é despois, según o gusto de cada un, de editar a foto de alguna maneira para que, bueno, pois o mellor pasala a blanco e negro e facela un pouco máis abstracta, que se mantes en color, ou exagerar algún color, ou, sobre todo, escoller o punto de vista con precisión para que non se perda os detalles importantes do que queres contar. Bueno, esas cousas que xa dependen de cada caso. Moi ben, pois voulle botar aquí unha visual a algunhas obras. Moitas gracias, Poldras. Enhoraboa, UPO, por estas iniciativas. Hola. Aí estades, que non parades. Bueno, como se titula esta? Esto é cemento contra a natureza frente a cemento. Moi ben, que bonita. E este patiño. Mira, yo tengo esto. E isto que é? Contraposición. Moi ben. Bueno, sodes unhos verdadeiros artistas, Sodes unhos verdadeiros artistas. Hola, Anabel. Hola, María. Por estas lides, ti. Ai, que bonito, bueno. Qué bonito, Ana. Qué sorpresa. Bueno, claro, despois así salen eses fillos tan creativos. Claro, como non. Mira que bonito isto. Como se chama este? El truco. E como se chama o teu? Anabel? Pois, filla, Ou estás en proceso? páxaro volando. Moi ben. Que bonito. Pois que bonito. Moi lindo. Bueno, que a arte, ademais de ter estas preciosidades, pois ten toda a posibilidade que é unha auténtica terapia, non? Claro. Como se chama este? No hai ter sin dos. Non hai tres sin dos. Pois moi ben. E o teu? Que sería? Sin título? No. Opresión. Opresión. Pois moi ben. Pois sí. Pois sí. E o teu? Este canciño tan chulo. O que é un lobo? O que é este? Es una loba. Ai, bueno. Como titulas esta obra? Me representa. ¿Autorretrato? Sí, autorretrato. Autorretrato. Este tamén. Ay, qué bueno. Qué curiosa. Qué curiosa eres, Bueno, aquí hai auténticos artistas. Xosé, cal é a túa? Ti tamén andas por aquí? Ando por aquí. Outro artista, como é a túa? Al guste de lo máis fácil, Como? Al guste de lo máis fácil, Non non? teño fácil en absoluto. Como se chama a túa? Como se chama? Cal é? O título? Sí. Durmiente. Se o ten, moi ben. Durmiente. E este? Este o a fila lápiz. Ai, que curioso. Bueno, enhoraboa, sodes unos artistazos. Qué bonita. Bueno, Eso lo tenía mucho mejor ella, lo que pasa es que se le cayó. Claro, a ver se nos vai pasar no Guggenheim que apareceu aquel contedor de basura, de lixo, e pensaron que era unha obra de arte. Bueno, esta fascinoume. Esta tamén me encantou.
O que ti fixeches aí con toda esa... Antes parecía unha cobra, esta cadea di moitas cousas, non? Como se chama esa hora? Esta acaba de... Corazón prendido. Corazón prendido. Pois moi ben, aquí están os alumnos do Poldras, como mestre podense facer moitas cousas. Chao, chao.